porque a través da experiencia, a través de estudos realizados conjuntamente terapeutas dobles, especialistas en el programa de atención. Outra mellora importante neste programa é a colaboración coa Federación de Asociacións Persoas. Eu creo que se debe fundamentalmente porque estamos facendo unha labor e vostedes son unha parte clave fundamental. Eu creo que é moi importante, se ten falado do efecto chamada, eu creo que é moi importante como algo negativo, pero eu creo que é moi importante que os medios de comunicación, que as campañas sigan e con forza implementándose no territorio. Eso fai que moitas mulleres que se atrevan a denunciar. E esa creo que é a razón pola que se incrementan as denuncias, porque moitas delas consideran que hai recursos, moitas delas ven que poden ter apoio, que xa non son revictimizadas ou cuestionadas porque denuncian a súa parella ou exparella e, polo tanto, se dan o paso. Eu coincido, dito pola presidenta do Observatorio de Violencia de Xénero Doméstica, Consejo General de Poder Judicial, que efectivamente o incremento das denuncias é un dato positivo. Ustedes nos formulen o que consideren tanto, que non é de titularidade municipal, sino é algo que nos ten bastante obsesionadas, temos que decir esa resposta. Ademais, decir que Galicia é unha das comunidades, a única comunidade que ten unhas axudas con fondos propios da Comunidade Autónoma de Galicia con carácter estable desde o ano 2006 e que se veu incrementando ano tras ano. Como recordarán, tamén demos conta no Parlamento sobre precisamente un informe de todas as axudas que temos na Comunidade Autónoma, axudas económicas para mulleres víctimas de violencia de xénero despois dun acordo parlamentario.